Boas, queridiña, queridiño, queridiñe. Comezamos a semana chea de enerxía, a verdade. Teño que decir que para ser luns estou a tope. Tamén é certo que dormín fenomenal. Igual non dormín moito, pero dormín moi ben. Onte publiquei o meu primeiro vídeo. É dicir que vou como con retraso de un par ou tres, non sei. E xa vin algunhas melloras que, de verdade, se alguén ve isto en algún momento e quere trasladarme algunhas melloras, benvidas son. Cousas que eu detectei. Teño que deixar de susurrar ou empregar micro, porque hai veces que estou como... Nada, chica, se non tes enerxía para gravar, pois ponte as pilas ou ponte o micro ou un pouco máis de enerxía. Mais, que me pasou en varios días. Despedir os vlogs, que tampouco custa nada, é dicir, por moi cansa que este, coller o móvil e decir bueno, ata aquí, chao, non sei, pareceme como lóxico, ou a mí pareceme que é mellorable, e logo gravarme un poquinho máis de lonxe. Que hai veces que non me dá xeito porque estou así, andando, non sei que, pero por favor. Ai, en fin, que se tes algunhas melloras sempre constructivas, benvidas sexan, Mirade que a xenda máis bonita me regalou miña cuñada. Todos os anos me regala unha xendiña. Esta, fenomenal, que me encanta. O que pasa é que é certo que eu non me organizo con a xenda física, o gallá, pero necesito facelo co móvil, porque senón a maioría das veces pois esqueceríanse máis cousas. Pero encantanme esas xendas, ou seja, como me coñece miña cuñada. É verdade, sempre me fai ilusión. E usaras moito? Non, a verdade é que apunto chorradas, e hai días que non apunto nada. Agora vou utilizar para poñer notas así dos vlogs do que quero mostrar. Hoxe, luns, aparte de empezar con deporte, que xa sabes que o meu obxectivo é a saúde, entón cada día estou intentando facer algo, sempre con certos descansos, vamos, non vamos aquí a reventarnos, que ademais, para mellorar a saúde, a descansar é importante. Teño agora reunión da plataforma Emerxencia Dependencia en 2 minutos, así que rapidito. Entón non sei, agora ven o querido, e non sei se vai esperarme para dar o paseo diario ou vai ir el por libre, porque estas reunións é certo que esta plataforma soen ser breves, pero claro, eu non podo decirlle vou acabar ás 6:30, porque a veces se nos liamos a falar e tal, pois o mellor non acabo ás 6:30. Entón non o teño claro, pero esta reunión é super importante porque xa fixemos un acto aquí en Vigo fai un mes, penso. Bastante, pois moi interesante. E agora estamos organizando un acto en Lugo. Entón, bueno, xa fixeron unha xuntanza en Lugo para o que ven sendo organizarse ali presencialmente, pero bueno, tamén facemos reunión online coas persoas que estamos a nivel nacional galego para organizar o acto. Entón, nada, como queda poquinho, logo contoche que tal foi, pero vamos, é unha plataforma moi amable e dá gusto ver tanta xente defendendo o noso. E reflexionamos sobre a dependencia en Galicia, que é totalmente inexistente por parte da Xunta de Galicia. Ata ahora. Vaya, xuntanza rematada, durou máis do que pensaba. Pensei que seríamos un poquinho máis áxiles. Non foi a xuntanza máis productiva que tivemos, pero sí foi moi necesaria porque temos que botarlle unha man á xente de Lugo a organizar o acto, así que creo que vai haber outra xuntanza a venres. Ui, creo que lle den un golpe ao micro, perdón. E non teño claro se vou poder asistir porque quedara que as compañeiras de Esquerda Unida Vigo para organizar aí unha cousiña o venres, entón é probable que eu non poida ir, pero bueno, a ver se consigo que vaya alguén de Lugo. E pouco máis. Contaba eu que o querido fora andar xa. Xa sabes que facemos un paseíño diario xuntos para, bueno, unha para saúde e dúas pois para botar un contiño. E agora estaba por aquí, porque acabei a reunión, escoitaba como ruido na casa e digo, ou un ladrón? Estás aí? Sí, non foi ainda. Así que imos agora. Estou botando protección solar porque xa empeza o momento. It's time de botar protección solar, non nos esquezamos do pescozo. E tamén vou ir á farmacia porque me sae un pouco de sarpullido, non vou ensinar, por suposto. Sae un pouco de sarpullido na axila, xa fora unha vez ao médico e derame unha crema e non me acabou de pasar de todo, e agora co calor e co sudor, pícame. Entón, pedín cita
no centro médico, pero evidentemente para o 11 de xuño, porque, sabes, hai que adiviñar cando vas a estar mal e ir pedindo citas, porque senón, ahora isto pícame un montón, non vou ir a un pack, salvo que me poñan carne viva, evidentemente, se a cousa é grave, pois vou, pero tamén me fastidia ir saturar o pack, porque a xestión que está facendo da atención primaria nos centros de saúde é totalmente nefasta. En fin, que me fastidia un pouco. O tema sanidade pública fastidiame porque, non sei, é que nos vai a vida nelo. E a min, de verdade, que me dá medo que a sigan privatizando, que siga sendo tan mal xestionada, que nos obriguen a ir ao privado, e no privado, querido, queridinho, non podes pagar se pasa algo realmente grave. Entón, bueno, é un tema no que a min estou bastante preocupada, porque claro, xa son máis ou menos xoven e non teño, de momento, madera, ningún problema grave, pero non me preocupa só a min, o sea, non me preocupa calquera persoa que teña un problema grave que non o poida pagar, de verdade. En fin, sin máis, vou á farmacia a ver se me poden dar algo para aliviar un pouco o picorcillo que teño, porque se, sabes, queda raro ir rascando así pola vida, e vou dar un paseiño. Creo que non teño nada máis que facer de recados, pero a mí vir ben sair da casa, porque hoxe teletraballei, é dicir que son as 7 e Alba non sei da casa. É certo que eu son moi caseira, eu estou moi ben na casa, pero quedé un pouco sol, un pouco aire, tamén está ben. Así que, ala, vamos. Vale. De reunión en reunión e tiro porque me toca. Agora tive en reunión da Executiva Nacional de Esquerda Unida. Ben, cortiña, sempre a facemos bastante áxil, pim, pim, pam, pam, quen fai que, a traballar. Pero ahora estou cansa, Creo que foi o exercicio de forza que me acabou de cansar. Pero bueno, aquí vou deixar o luns, vou facer a cea, e non penso volver a tocar o móvil, nin ninguna pantalla. Bueno, a tele sí. Ainda que farei algúns estiramentos, eu penso, porque me noto eu que... E mañá teño que correr. Tócame carreira, así que teño que preparar o corpiño. Mañá máis. Queridiñe, rematada esta carreira de hoxe. A verdade é que o domingo xa contei que me estaba sentindo super ben, e hoxe igual, estou me sentindo super ben correndo. Sigue sin gustarme, pareceme aburridísimo. Pero polo menos se podo facelo, xa axuda un pouco. Certo é que hoxe notas pernas cansas, pero claro, antes fixen forza centrada nas pernas, entón é normal que as teña un pouco cargadas. Eu, como non estou competindo para nada, fago por saúde, para disfrutar un pouco o aire libre e para mellorar a miña saúde cardiovascular. Cando vexo que atoro, pois paro e xa continuarei. Quero decir, eu non me quero lesionar, non teño necesidade ninguna. Pero xeneal, está o Paseo Lagares hoxe bastante baleiro, me parece que todo o mundo está na praia, porque menudo día hoxe en Vigo. E agora a ver se ven o querido Mono Chamar, que xa me escribiu que viña. Vamos ao super, hai que facer recados destes de adultos, vale? Toca hoxe. Tamén quería facer hoxe, non sei se me dará tempo, como sempre Alba, non xestionando correctamente o seu tempo. Quería facer un vídeo sobre a movida esta que está a Xunta remunerando o persoal médico por acortar ou non dar baixas laborais. Mas van a cortar, porque por non dar, quero dicir, non sei se vai haber como un indicador de cantas baixas, o que menos baixas de un plus. Bueno, unha cousa que me parece unha barbaridade, tanto para o persoal médico que estás como non respetando o seu criterio médico,
quero dicir, eu entendo que ninguna persoa que se dedica á medicina dá baixas por dalas, porque sí, se terá que ver unha razón. E para as persoas traballadoras tampouco, porque se necesitas unha baixa, pois teránse a quedar, que vamos, non sei, eu decimo. En lugar de invertir diñeiro en desbloquear as listas de espera para probas ou para especialistas, é dicir, resonancias, traumatología, todas estas cousas, en lugar de invertir en saúde mental, que entre dentro da seguridade social psicólogo a psicóloga, porque é totalmente necesario. Hai moitísimas persoas que necesitan, eu necesitei no seu momento, fai xa 2026 estamos, non? Os 4 anos que o meu corpo e a miña mente petaron por completo, e xa daba tempo arrastrando, dormir mal e demais, e un día directamente o meu corpo e a miña mente romperon, botei a chorar sin razón aparente, non sabía como xestionalo, e a verdade é que unha compañera de traballo do meu querido deulle teléfono do seu psicólogo e totalmente increíble. Xudoume moitísimo a identificar as emocións e a conseguir paralas, porque a veces a cabeza nada que te empeces a enroscar aí se queda, a tope de visión catastrófica, a tope de interpretación do pensamento. Eu tiñas todas, de feito un día, se a alguén lle interesa, faga un vídeo e conto un pouco todas as que tiña, sin eu ser profesional da psiquiatría din da psicología, que eu non me meto nesas movidas. Pero bueno, penso que así sería mellor invertido o diñeiro público e non en incentivar que o persoal médico deixe de dar baixas, sinceramente. A ver que me sae. Nesto donde lle voltas de que enfoque darlle. Se darlle un enfoque máis cabreado ou menos cabreado. Así que se non me sigues en TikTok, sígueme, que así es o que vou. Vou chamar o que digo. Chao. Vaya, compra realizada, paseiño co querido realizado. E agora a duchiña que me prestou moitísimo porque estaba hiper suada, eu que ten ir correr, quizáis non foi unha hora adecuada, ainda que non levei moi mal o calor, dixeme o querido, pero como vas correr con tanto calor? Non sei, na Lino Lagares debe ser que hai arboliños ademais, entón estaba moi mal, pero ui, canto pelo. Pero bueno, recados todos feitos, que había que facer unha compra un pouco xenerosa. E agora xa me vou ir para a cociña, hoxe martes de directo en TikTok. Así que vou me conectar un ratiño, porque quedei con eles de facer todos os martes directo. A ver se consigo non liarme. E tamén vou aproveitar para, xa non me dá tempo o vídeo da semana pasada, pero tamén vou subir os vídeos de YouTube os martes. Eu vou subir os domingos, pero prefiro ter un par de días de marxe. O sea, non o quero subir como unha semana vista, porque me dá a sensación de que pode, o día que alguén vexa isto, sei que alguén ve isto, en algún momento eu penso que sí que pasará. Non quero que haxa moito, iba a decir delay, moita distancia entre cando gravo e cando se ve, de que logo cada un ve o cando pode, porque eu vexo vídeos anteriores e non me importa, vaya, cantos pelos. O conto. Está Vigo. Esta semana pasan moitas cousas. Esta semana temos aquí un desfile militar, cousa que a ver, na miña zona non o noto moito, pero no centro e logo tamén van facer algo en Samil, creo que o fin de semana que ven vai estar difícil. Pero bueno, pecharon o pabellón do Carme, pecharon as pistas de atletismo de Balaídos, bueno, pecharon así unha serie de sitios que normalmente a xente emprega para poñerse ali os militares. Podo facer tamén un vídeo, igual o fago, estás acumulando as ideas de vídeos sobre o que me parece esta movida dos desfiles militares. De verdade, eu creo que é a mellor maneira de invertir cartos que non en isto, sinceramente. É para que os países vexan toda a forza militar. Que pereza. E outra cousa que está pasando é que están en folga os do lixo.
o persoal de lixo. Entón, agora que fomos dar o paseo, aos nosos contenedores non, pero hai outros de outras rúas que xa empezan a estar desbordados, o sea, as cousas por fora. Eu cheguei mo noso para tirar algo que iba a tirar, claro, que vou ir a un contenedor. Estaban as gaivotas xa ali remoloteando. Así que non é moi boa idea de tirar o lixo fora das basuras, xa sei que están en folga, pero se o podemos reter un pelín máis na casa a ver se amañan. E isto podería pasar igual, pero cando ti colles o diñeiro público dun concello e o das a unha empresa, ala, toma millóns de euros, toma. En fin, cando colles o diñeiro público dun concello e lle das a unha empresa e que esa empresa xestiona a ti aos traballadores como che dé a gana, pois corres o risco de que pasen estas cousas, que a ver, poderían estar en folga igualmente os traballadores, traballadoras, sendo persoal contratado por unha institución, é ben que está, pero é certo que é un servicio municipal, ou seja, do concello, o lóxico é que o concello teña man sobre como xestionar ese servicio municipal, non delegal. Entón, remunicipalización, teño que pensar. Remunicipalización, por favor. Bueno, vou secar un pouco o pelo. Despois desta turra de 4 minutos, bueno, 4 non, porque unha destas quedou un móvil, entón tampouco foi tanta turra, Eu voume conectar a TikTok. Joder. Estou hipercansa. Entre o calor e o deporte. Un pouco máis de tempo, Alba. Por que falas no momento en que lle das o botón? Perfecto. Móvil ao chan. Genial, Alba. Genial. Estaba dicindo que podería pasar dun xeito similar. Non digo eu que o persoal traballador dunha institución non vai a facer folga, por suposto. O dereito a folga é para todas as persoas traballadoras. Pero, se ti colles o diñeiro público dun concello e o das a unha empresa privada para que fagan o que lles pareza con ese diñeiro, pois corres o risco de que non teñan os traballadores e as traballadoras como teñen que estar e se poñan en folga. Entón agora, o que debería facer o concello é falar ca empresa a que lle deron a concesión do lixo e dicirlle, a ver, que se nos está acumulando aí a basura, negocien ustedes. Pero o ideal sería que un servizo tan esencial como é o lixo para un municipio este municipalizado. Por qué? Porque terías control de como xestionalo e seguramente sería máis barato, porque non tens que pagarlle a outra empresa, senón que ti xestionas directamente aos traballadores e as traballadoras. Entón, remunicipalización, vale? Remunicipalización. Me lo tatúo. Vou secar o pelo un pouquiño porque me estou mollando a espalda e a facer o directo en TikTok. Que directo máis guai, a verdade é que botaba de menos facer directos en TikTok porque coincido con xente normalmente todas as semanas, así que todos os martes vou facer directos en TikTok e todos os martes vou subir un vídeo a YouTube. Igual é demasiado coincidir todos os martes, pero para a miña cabeza polo menos vai ser mellor. Logo se teño que cambiar o día de YouTube, pois tamén o cambio. A verdade é que podía cambiar o día e facer un directo cando subo o vídeo a ver se consigo que máis xente o vexa. Alba, estratega. Bueno, ata aquí por hoxe. Estou bastante cansa. Pero bueno, mañá máis. Mañá é mércores aínda, así que vamos. Boas, queridiña, queridiño, queridiñe.
Ecuador da semana laboral. Hoxe tive que ir presencial, por eso estou un pouco mellor vestida que habitualmente. Sí, para traballar na casa non me he visto moi ala. Aínda que tampouco me quedo en pixama, que moita xente di, traballas en pixama. Ninguén traballa en pixama, quero decir, que se concentra non cambiándose ou aseándose pola mañá. A ver, por favor, pasa claro, non te pos... Esta roupa ainda é cómoda, pero non adoito manchar roupa de sair da rúa, verdade. Poño algo así cómodo e listo. Oye, quedou un pelo de onte, así como medio rizo, non entendo moi ben. Pero bueno, non pasa nada, nin tan mal. Foi unha calor tremendísima, así que non sei moi ben cal é o plan agora mesmo, porque acabo de chegar e teño que facer exercicio de forza. De feito, vou poñer a cargar o Garmin mentres non ven o querido, para ter batería suficiente. E non sei se quero ir agora dar o paseo diario que damos ou eu opino que é mellor esperar un pouco, porque é de verdade que está apretando o calor moito. E corre algo de aire, hai algún vento por aí que te quere como refrescar, pero é falso, non refresca. Viña na moto e case me viña cocendo o cu, como é toda negra, sentei e me digo, mamma mía. Así que a ver, creo que me vou cambiar, así que me vou poñer de deporte, para estar tamén máis fresquita. Vou chamar ao querido agora que debe estar saindo do traballo e vou decidir se recollo algo e espero mentras para ir a andar ou se me poño a facer forza, porque a ver, deporte teño que facer igual, baixo un pouco a persiana e a ver se sobrevivo con este calor. Pero bueno, a tope de enerxía, a pesar de que estábamos traballando e agora que ao final polas tardes sempre estamos un pouco máis alicaídos de enerxía, entón oye, como vas, non sei que, falamos un pouco, xiras a cabeza e dime, tes os ollos cansados, digo, que teño isto de mirar a pantalla ata as narices estou, pero bueno, así que ahora debería de deixar de mirar de pantallas, así que deixo isto, vou a cambiar, chamar ao querido e decidir cal é o plan, se esperar que veña e ir dar un paseito, ou poñernos a facer exercicio de forza, coa calma, porque fai bastante calor, a ver que tal o levo, senón tamén espero un pouquiño. Vaya, hoxe notase que estou cansa, que non rendín igual, como me custou a clase de forza hoxe. Pero bueno, creo que comentei onte, non? Facemos o que podemos, esforzámonos a tope, pero ata onde podemos. Tampouco nos imos aquí agora a fastidiar. Todo o tempo que estiven facendo deporte, helicópteros. Esta semana hai, non sei que, o sea, non sei exactamente o que hai. Sei que todos os días hai algo relacionado con... Como se chama? Co desfile militar? Sí, creo que o domingo hai desfile militar ou algo así. Entón creo que xa está vendo actividades ou non sei que está pasando. Ui, este retinol, ou non sei que é. Retinal, sí, retinal. Ten así como un subtono amarillo, aí non se ve, pero... Estou me vendo un pouco Simpson ahora mismo. Na cámara vese ben, pero aquí en directo, en fin. Pois conto de que hai das Forzas Armadas, de feito saín de traballar hoxe, estaba collendo a moto e pasou un camión destes dos militares. Non entendo moi ben que fan, a verdade. Nin entendo moi ben a movida esta dos desfiles militares. Nin entendo moi ben que ocupen ximnasios e a xente non poida ir. Nin as pistas de atletismo de Idoaraídos, nin demais, pero bueno. A xente creo que lle gusta, de feito, o fin de hai, creo que é o sábado, un espectáculo cos avións. Espero que non pase nada, porque de verdade que necesidade de facer espectáculo con avións militares. Son cousas que espectáculo ten que ser, pero que sei, que necesidade, a verdade. Son un pouco rancia. É así. Estas cousas non me gustan. Pero sei que hai xente, igual ti me estás vendo, que che gusta. Non entendo, pero vale. Ai, que cansa estou.
Bueno, simplemente, xa estou limpiña, porque eu creo que tamén pode ser que non rendira tanto no deporte polo calor que fai, porque sigue facendo calor, e agora teño calor, e a mí non hai cousa que máis me fastidie que sair da ducha e sentir como calor. É certo que, claro, agora estou limpita, que non estou suada, pero noto calor. Que pare. Creo que mañá xa para. Isto é un cuidado, calor, pero non. Ainda que, mentres estaba duchándome, adoito poñer noticias ou calquera cousa que para ir estar escoitando, comentaban que xa van 36 mortos por esta ola de calor, Asturias, País Vasco e non sei onde. Beber auga, hidratarse, non se poñer ao sol, ou sexa, por favor, cuidémonos. Compramos unhas fresas na froitería que están... Pero é certo que se poñen malísimas ao momento, entón xa comimos parte das que compramos, mañá hai que darlle traza ás outras, senón non van a durar nada. Vale, ceados, agora estou moi relaxada, non sei se me vai vir ben estudiar para dormir, pero vou continuar cos resúmenes que empecé non sei cando, e a ver que tal se me dá. É un pouco tarde, estou un pouco cansa, e eu, non sei se o deixen por aquí nunca, imagino que non, porque levo 3 vídeos, eu son de mañás, moito máis de mañás que de noite. De feito, sempre fun, cando estudiaba na carreira, prefería levantarme un pouco cedo pola mañá que quedarme de noite estudiando, ao contrario que moitísima xente que coñecín. Entón, igual teño que barallar, porque as tardes fanseme un pouco bola, a verdade. E agora, por exemplo, que xa acabamos de cear, pois con estar un ratiño na sala, cara ás 10, 10 e media, ir para a cama, porque adoito ler un pouquiño antes de dormir, inda que me dá para ler 2 páxinas. Por eso teño que buscar outros momentos para ler. Entón, quizáis me sería mellor intentar estudiar de mañá, porque sería mellor non haberme metido a esta movida de intentar preparar unhas oposicións mentres traballo e quero poñerme super en forma porque necesito saúde e quero compartir tempo co meu compañeiro de vida. Bueno, ímolo intentar, vale? Ademais, porque son consciente da limitación, simplemente quero intentar preparar algo para ir ao exame e ver como é, porque hai pouquiñas prazas, entón xa imaginaba que, habendo un porrón de xente que leva tempo preparando, me iban pasar por riba, eso seguro, pero polo menos facer o esforzo, a ver se para a seguinte consigo algo. Inda que, de verdade, que eu vou intentar preparalo, o sea, decir, oye, vamos, porque es claro, se vou pensando en ala, total, vou aí pasar o tempo, eso tampouco quero, porque senón perdo o tempo, e a mí o de perder o tempo non o levo moi ben, porque teño moitas cousas que facer, como por exemplo, vivir, basicamente. E despois desta turra final de día, isto espesa esta hora xa, vou poñer con isto, a ver que tal se me dá, e mañá máis, mañá é xoves xa, pasan as semanas voando. Sair de traballar, pim, pam, pum, pum, eso que, tamén che digo, nin me apuro moito na vida, o sea, eu sei que o podría facer mellor, pero é que eu de andar correndo non, o sea, prefiro tomar a vida con un poquinho de calma e disfrutala. E se teño que esperar un ratiño para ir dar un paseo co querido, tardamos un poquinho máis, e se ao final estou entrando un poquinho máis mentras ceo, bueno, chegará o momento de sacrificar esas cousas, non creo que sexa este o momento. Pero vou poñer a estudiar, que pasa, chica? Que estás facendo o tempo? Mañá máis. Chao.
Boas, queridiña, queridiño, queridiñe. Xoves, mañá vou presencial, así que todo preparado para ir a traballar presencialmente. Bueno, un día bastante productivo laboralmente, ademais, gabaronme o meu francés, o sea, un francés gabou o meu francés. Quer decir que ese ano e medio en Francia, a ver, vivindo ali, é máis sinxelo. De feito, mellorei moito respecto a cando cheguei, porque eu xa traballaba algo en francés, e cheguei ali, e pasa como aquí, non? Que entre nós falamos como moi rápido, e claro, cheguei ali, e digo, no café, comendo, non me enteraba de nada, e claro, a forza de vivir ali e falar con eles, pois aprendi francés. E fai moito tempo que non o falo, porque a miña movida en Francia fai 10 anos xa, o sea, fai 10 anos que volvín de Francia. Claro, ao final, cando aprendes tan dentro, custoume un pouco como recuperalo, pero parece ser que pouquillo a pouco. Bueno, día soleado. Acabouse a folga de basura, quere decir que eu vou tirar a basura un pouco, e que espero que xa este recollida, porque xa estaban os traballadores e traballadores recollendo a basura. Iso é positivo, porque, a ver, eu non teño olfato, pero algo mal debía cheirar, Vigo. Foi intelixente pola súa parte facer unha folga xusto nesta semana, que é a movida esta das forzas aéreas, armadas, forzas armadas. Nunca sei como chamarlle, o desfile das forzas armadas o fin de semana. Entón, toda a semana hai cousas. Vai vir o rei. Entón, bueno, entendo que así fixe un pouco de presión ao Concello para que a empresa chegase a un acordo coas traballadoras e traballadores. Así que moi ben, para que logo digan que a loita traballadora non serve para nada. Por suposto que serve. Hai que facela con intelixencia. Que me toca a min, que non é facer folga? Vou correr. Estou como con ganas, a ver se non fai moito calor, porque onte fixe un deporte aquí na casa e pasei no regular. Creo que vou deixar así o pelo, a ver. Sí, pode ser cómodo. E nada, a darlle o día. Estou suadísima, isto vai ser desagradable de ver se ves en pantalla grande, lo siento. Pero que mal, mal, ir sin gorra, mal, porque eres sin gorra, el sudor todo por la cara, que incomodidad, calor. Pero oye, sentimo super particularmente. Agora xa me aviso o querido de que ven, así que vou no chamar a ver por onde anda. E así que a tarde toca paseiño con él para que me conte que tal o día, que debe ser un pouco duro. Sinto moi orgullosa ainda así de conseguir facer isto. Así que constancia, disciplina e melloraría. Creo que se percibiu no vídeo que mentres estaba facendo, estaba me grabando, iba a decir facendo que me grababa, e mirei cara arriba porque un ruido como se fose un caza ou un avión destes xigantes, non era ruido de helicóptero, era de algo máis tocho. E dixen eu, que necesidade de ter que andar escoitando estas cousas, se eu dos desfiles estes militares non o comprendo. E agora que viña o querido a buscarme non, de paso, como pasa por onde eu estaba, digo, pois cólleme, e dime, vamos ali a Tasamil, porque vindo, e víase na ría, os barcos e tal, entón, bueno, fomos así por Samil, que non se pode aparcar en ningún sitio. Ora, isto, cando vexa, xa acabaría a movida, pero espero que ninguén vai ali pensando que vai ver algo. E fomos como cara ao Bao, non sei se coñeces a zona de Vigo ou que sexa, e baixámonos ali nunha sitiño que hai para deixar o coche e tal, e, barcos militares, destes uros militares. E non se pode aparcar en ningún sitio. Creo que o desfile mañá
que ven o rei e todo o rollo. Eu mañá vou para Lugo. Mañá non. Por que penso que é venres? Hoxe non é venres. Non hai nada peor que pensar que é venres e que non sexa venres. Enfado, non respiro. Debería deixar de darlle golpes á mesa. Estou super cansa. Pero, eu como corro co Garmin pois me deixa as pulsacións, non sei que non sei quanto, unha das cousas que calcula, mellor ou peor, sin máis, non lle dou demasiada importancia a como calcula, é o VO máximo, que é a capacidade por... Deberías. Ou queres sair? Non. Bueno, despois desta interrupción, dicía que eu uso o Garmin para noutros, para ningún, ou seja, non é necesario como tal, pero eu, como son unha persoa de cabeza cuadriculada, ter datos axúdame e gústame. Obsesióname? Non. Pero como que me gusta, é como que me gusta notar esa melloría, e para a melloría só se pode notar se un dato. Tamén non noto eu, xa vos dixen, eu creo que xa estiven dicindo nos outros días que me sinto mellor correndo, entón, evidentemente, eu xa noto no corpo. Pero claro, a miña cabeza cuadriculada enxeñeril necesita datos. Sin rayarme, sin tampouco obsesionarme, pero gústame. Entón, esta movida mide o VO máximo. Mellor ou peor, non sei hasta que punto pode ser tan fiable isto, pero a mí váleme como referencia. E hoxe subir un punto. Ainda teño que subir para estar tan ben como estiven en 2020 polo menos, que son os últimos datos que teño, ainda que hai outras épocas da vida que estiven mellor, teño que subir 5 puntos máis. Pero, como non teño presa ninguna, vou seguir facendo deporte, como ata ahora. O que pasa é que teño que darlle unha volta ao tema de facer deporte así cando fai sol. Mañá vou ir ao Decathlon e vou me coller unha gorra e unhas gafas de sol. A ver o que hai, tampouco pretendo gastarme muchísimo, pero é certo que entre o suor que non me botou pola cabeza e a gorra que teño de senderismo non me agarra ben a cabeza. Xa non me gusta para facer senderismo, pero senderismo vas andando, pero isto que teño que ir saltando, digo, mira, de verdade, me matas. E teño unhas gafas de sol, están graduadas e todo o pro, pero claro, son gafas de sol de rúa, entón nada que tal caense, entón non podo correr con elas, evidentemente, non teño ganas de rompelas. Entón, a ver, teño que ir co equipamento perfecto para deixar de sufrir, porque hoxe, co suor aí, de feito limpei, así que rollo ca camiseta, porque que agora estou sudada, pero normal, pero que me caían os chorretóns e picaban os ollos, digo, de verdade, non pode ser. Bueno, deixo o rollo, teño o querido recollendo a cociña, creo, non sei que anda a facer, imos dar o paseiño, que está a hora gustosa, a pesar de facer así calorcete, fai brisiña e dá gustiño. Hai unha cousa que me está pasando que me puxen en modo disciplina con esta movida, igual que me puxen co deporte. É a mellor maneira de enfocar cando hai que facer algo que non presta, porque agora preferiría estar sentada no sofá co querido, que estou un ratiño aínda así, mentras ceamos e tal, e prefería estar ali, pero teño un obxectivo, sei que me vai levar un tempo e teño que ir pouquiño a pouco, pico e pala, pico e pala, pico e pala. Tamén estiven falando cun compañeiro de Esquerda Unida que me acaba de chamar e presta un montón que me digan, porque me pasou igual pola mañá que me chamou outra compañera, pola mañá non, a tardiña, que me chamou outra compañera que lles presta a falar comigo como de desafogo, sabedes? Entón, non sei, faime sentir ben que as persoas acudan a min como para, cando teñen así a mellor un pouco de ruido mental, non sei, que de algún xeito lles axudo. É certo que eu estou moi positiva, ou seja, co tema de Esquerda Unida, do que vamos a facer e demais, e a veces hai así un pouco de aturullamento, como facemos isto, como facemos aquelo, digo, calma, pasito a pasito. Non me recoñezo, tamén vos digo, porque eu tamén che digo que me gusta máis como de ti a ti, non? Porque imagínome unha persoa vendome, non estades todos xuntos na casa, non? E non sei que iba a decir. Ai, de verdade, que dispersión. Que a estas horas, creo que xa dixa máis veces, a miña enerxía baixa.
Onte conseguín estirar un ratiño, de feito, onte tiven que parar porque se me fixo de noite e non vía nada, entón hoxe trouxen madre mía, a lampariña esta que teño, puxen aquí, que así dame unha luz tenue que me presta. Pero pola mañá non me vai dar tempo. Tería que madrugar moito. Paso de andar apurada pola mañá, é dicir, pola mañá gustame levantarme, pois vístome, non sei que, non sei cuánto, se vou presencial tal, se me conecto desde a casa, doito conectarme un poquinho máis cedo, porque, bueno, na empresa sí que me deixan como fluctuar un poquinho o horario, non? Mentras fago o que teño que facer dentro dunhas cousas lóxicas, pois conectome ás 7:30, 7:15, cando vou presencial igual máis cerca das 8, porque teño que ir. De feito, mañá vou ir presencial e vou chegar ás 8, porque además teño que ir a Porriño. Entón pola mañá vexo complexo. Tampouco te creas que me levanto como moi despexada. O sea, sabes, non sei se me daría levantado. Además, como estou intentando almorzar así un poquinho máis tarde, sobre as 8, 8:30, tampouco é que almorzo moitísimo, pero bueno, o yogur ou que levo, por exemplo, mañá vou non levar para a ofi e tomo ali o cafeciño mentre estou lendo un correo, ademais, pois, podo facelo. Entón pola mañá non o vexo factible. Entón vou ver así polas tardes. Quizáis teña que en algún momento cambiar o horario, porque cando faga así moito calor, igual teño que facer deporte un pouquinho máis tarde. Tampouco quero facelo moi tarde por se me desvelo. A ver, que claro, ahora son casi as 10 da noite. Non vou ir ás 10 da noite, pero ás 9. Bueno, xa irei vendo. Importante ir adaptando o horario a facelo como mellor encaixe. En pouquinho a pouco. Eu que quero é darlle unha volta a todos os temas, sentir que os levo un pouco estudiados. Non me vai sair o exame perfecto, pero sí quero ir con... Porque ir sen estudiar que non vou perder unha mañá, sabes, que non a vou perder. Por eso sigo matriculada na academia e xa pasará un examen cando teña, sabes? Entón, gustaríame ir con cousas un pouco preparadas, e para iso hai que dalle caña. Despois desta turra de 4 minutos, que tampouco teño claro se dixen nada, algo diría, non? Despois cando edite, escoitarei e me direi, pero que turras, Alba, que turras. Pero bueno, mañá é venres, vou presencial, porque además temos unha formación toda a mañá. Teño ganas de finde xa, marcharemos sábado, mañá quedámonos pola tarde aquí. Maravilla. Bueno, chao. Boas, queridiña, queridiñe. Venres, trelín. Aproveitando que tiven que vir traballar a Porriño, veño o meu segundo sitio favorito. Se viches algún dos meus vídeos, eu creo que o dixen en algún momento, o meu primeiro sitio favorito do mundo mundial é un viveiro. E o segundo é unha tenda de bricolaxe de movidas. Xa tiven un montón de ideas. De momento só levo, viña só buscar corteza de pino, porque outro día sacando ervas dinme conta que a corteza de pino que botei o ano pasado pois xa está velliña, xa algunha se foi desfacendo. Entón voulle botar máis, collindo uns sacos, ainda me quedou medio do tema das aloe veras. Entón igual chega, senón pois xa verei por máis, tampouco hai maior problema, tampouco me corre presa e non quero comprar demais porque logo as cousas ocupan un sitio e os cartos están mellor no meu bolsillo. Aproveite para coller algunha cousiña máis, que sempre cae algo, e tiven ideas. Porque ara na aldea estamos preparando unha das habitacións que tiñamos como con armarios tiñamos armarios nos que temos ferramenta, cousas de limpeza, roupa e demais. Quero poñer unha habitación para que se alguén se quere quedar a dormir ali con nos e vir a axudarnos a facer aceras, cemento, o sea, só pode vir xente para traballar, nada de ya vimos con vos, non, traballar. Aquí só aceptamos invitados para traballar. É mentira, pero tamén é un pouco verdade, porque nós sempre que estamos ali algo facemos, e se alguén se queda ali algo terá que facer. O conto.
Que a habitación é pois moi pequeniña e ademais queremos aproveitar un somier que temos dun 35. Se non o ideal sería poñer unha cama un pouco máis pequena, pero como xa temos ese somier, pois ademais é unha cama moito mellor dormir nunha dun 30 que nunha dun 10. Quería darlle como un toque. Entón é probable que compre papel para forrar un par de paredes e poñela polo menos así rollo bonita. Dá má a miña sensación de que, ainda que sexa pequena, se cando entras é así bonita, diste, yupi. Entón, ese é o meu plan que se me ocorreu. Tamén o cabeceiro, tamén o estive pensando a ver como quería, é probable que o teñamos que facer, porque me gustaría, como non hai sitio para poñer unha mesilla de noite, gustaríame que tivese como para poder deixar cousas no cabeceiro, sabes, deste mítico que é ancho e que ten para, o sea, para deixar cousas, o móvil, un libro, os pañuelos para sonar os mocos, poñer tamén quería poñer unha tiriña LED en vez de lámpara, bueno, non sei, teño ideas para facer a habitación un pouco bonita. Aquí ocurriron máis ideas. E outra cousa, cartos non terei moitos, pero ideas, bueno, moitísimas. Vou continuar cos recadiños, porque xa que veño, xa que saco o coche, que normalmente non teño que andar co coche, pois xa que saco o coche, pois vou facer uns recadiños. Agora vou ir a comprar un par de cousiñas para correr, que eu creo que xa tamén nos dixo nos vídeos, non fago máis que ser pesada, debería notar que digo que non, pero gustaría meter unha gorra que non se me saia da cabeza, que non vaya correndo, vaya como e igual mirar unhas gafas de sol, porque as que teño de ver normais, xa incluso cando imos andar, van como caendo, vamos, non son para que andes facendo nada con elas, para que facendo nada con elas, é que non sei nin o que digo, estou moi cansa. Hoxe tivemos unha formación toda a mañá moi útil no traballo, pero que teño a cabeza como un bombo. Non sei xa, de verdade, estou cansadísima. Igual hasta se me nota que digo cousas incoherentes. Entón, vou ao meu terceiro sitio favorito, que é unha tenda de movidas de deporte. Tamén tiña ganas de comprar, igual improviso ali, porque ben vistes que eu fago deporte na casa. Eu compreime pesas e movidas daquelas na pandemia, porque eu iba a un ximnasio ali da zona, pero cando foi o da pandemia era bueno, recordádelo perfectamente. Igual non debería decir pandemia para que non me veten, pero bueno, no 2020 esas temporadas que pasamos con mascarillas no ximnasio, non podías estar cerca das personas, todos tíamos un pouco de medo de tocar cousas e logo tocarte, bueno, vivimos así unhas cousas un pouco dispares e diferentes. Eu compreime movidas para facer deporte na casa. Entón, como agora estou un poquinho máis forte que daquelas. Igual daquelas tamén o podía haber feito, pero non o detectei tanto, pero hoxe sí. Igual me viña ben comprar 2 discos de 10 kilos, porque, por exemplo, para facer sentadillas, como comprei as 2 estructuras, e que antes non tiñas estructuras, entón eu non me dá para levantar moito e poñerme na espalda, é dicir, parecíame peligroso. De feito, cando cargo con todos os discos, un día intentei, non é, case me manco na muñeca, pero con esa estructura que teño, que poño as pesas e eu simplemente me meto debaixo e as collo, doume conta que en sentadilla podría con máis kilos, non con 10 kilos máis, pero é certo que se poño 10, pois podo poñer 2 de 5 e podo ir regulando, digamos. Menuda chapa. Ai, estou cansado xe. Así que igual improviso e tamén os compro. Teño que ver, non me acordo que prezo teñen. Tampouco quería hoxe arruinarme, porque sempre que veño ao Decathlon, ao Leroy Merlin, patrocíname, por favor, ou algo. Con 6 seguidores que teño ahora mismo en YouTube. A me patrocinar, vai. Teño moitas cousas que facer ali na aldea, podía regalar algo. Un par de baldosas ou algo para arreglar por ali. Estou fatal, non debería gravar vídeo hoxe. Estou cansadísima. Bueno, sigo cos recadiños. As gafas estas de correr, a ver se escoita algo, podían ser menos de flipao, ¿no? Que hacía. Cando as vexo por aí non me parecen tan alucinantes. Ai, Dios.
Bueno, xa viches que ao final fomos dar un paseo a Tasamil, menuda pateada nos metimos, saímos da casa e digo, querido, imos a Tasamil, vale. Si nos gusta cando temos así tempo, entre semana é máis complexo porque necesitamos postear a hora, bueno, necesitamos que cumplir un poquinho máis horarios. Ahora fomos a dar un paseazo tremendo. Había poucos militares, está todo aquilo cheo de vallas. Pero bueno, foi un paseo moi guai. Logo simplemente volvimos e xa fixemos a cea, puxémonos a cear. Empezamos a ver unha serie que é super curta, realmente, a de Victoria Martín, que me encanta. Se tiene que morir mucha gente. Ai, de verdade, é divertidísima, que a min esa tía encántame. E agora vou poñer a estudar un pouquiño. Gústame como ir anotando, leva máis tempo, pero bueno, non sei chapar como tal, entón necesito como escribilo para interiorizalo e demais. Xa estou acabando cos resúmenes ou co estudiar das clases que vin non sei cando foi, e agora o meu plan sería ir vendo clase, repasando o tema, estudiando o tema, clase, para ir o día, e logo porque nas clases, claro, explican super guai, axúdache a entender as malditas leis que son un coñazo. E logo se tardo moito en vela, pois como que me custa máis lembrar que contaban e demais. Así que alá vos, estou un pouco cansa, a verdade, é tarde hoxe. Pero ben, de que sea media horiña, simplemente para non perder o fío, para cada día un pouquiño. Logo vai me custar menos, sei, non? Porque me pasaba igual co deporte, non? Que bueno, un pouco, e agora non me custa. Sei que o teño que facer e xa está. E con isto vai me pasar igual. Sei que o teño que facer porque quero. E vou conseguir metelo na rutina diaria. Estou moi cansa. Bueno, mañá máis. É mellor porque é sábado e non traballar sempre é mellor. Chao. Sábado, almorcei fai un pouquiño para poder ir con enerxía, pero sin sentirme pesada. Tampouco almorcei moitísimo, pero si necesitaba ese plus de enerxía, senón desfallecerei. Non vai sol, xa me dixo querido, non che fai falta a corra, son consciente de que non vai sol, pero creo que dixen outro día que empezo a suar, igual hoxe non fai tanto calor e non teño tanto sudor, pero que se me mete na cara, nos ollos, estou super incómoda. Entón isto vai reter o sudor. Tamén decidín que vou ver, creo que tiña o querido unhas gafas Shimano daquelas que tiña unhas para andar en bici, a ver se as atopo, senón, inda que me vexo rara. Pero logo vexo xa a xente gústame, vou a comprar unhas gafas destas de flipada de correr. Na vida a veces hai que fliparse un poquito, así que concentración. E a ver que tal se me dá hoxe. Vaya, estaba tan concentrada, ou non sei, eu creo que tamén é falta de costumbre de gravar, que non me gravei correndo. Mítico vídeo que gravo. Pero bueno, non pasa nada, verdad? É a vida, por eso. Non será feito todo perfecto. Tamén vos digo que cando gravo ese vídeo non é que este correndo e diga, ai, vou coller o móvil e gravarme, non. É un momento que parei, collo o móvil, fago que corro, bueno, fago corro, vaya, e logo paro e volvo a guardar. Se eu, ui, que hostia. De momento non dou feito moitas cousas mentre estou correndo, bastante intentar correr. Pero hoxe tamén super ben, xa podo correr unhas distancias un pouco prudentes, despaciño, eso sí, ao meu ritmo, de 7,5. 7,5. Despois é certo que cando me viña cara a casa, parei un momento a descansar porque estaba suada e non podía xa máis, en plan, por favor, senteime un cacho, e cando volví a arrancar,
como me quedaba ainda un anaco para chegar a casa, digo, bueno, pois trota un pouco, chica. E aí estaba moito mellor, pasa que xa tiña que vir para casa. Porque agora marchamos para Lugo e prefiro acortarlle un pouco a carreiriña e ducharme todo tranquila e non ter que andar a correr, que non me gusta. Pero sí que me atopaba mellor, Porque ao principio sempre costaba un pouco máis, ou polo menos a min, sempre quero como... Pero logo parece que o corpo se vai como aclimatando, vale, ok, queres correr. E xa se pon en modo correr. Cousa que me parece ben. O meu VO sigue subindo, non subín ningún punto máis, evidentemente non vai tan rápido, creo, pero nun par de carreiriñas penso que sí, porque cada vez notome super ben. Tamén penso que o reloxo mide fatal as pulsacións, porque nunha destas iba, en plan, tiven que parar a camiñar porque iba morrendo, e poñame 150, e digo, imposible. E logo volvín a correr, poñame 170, e digo, quero dicir, estaba peor antes que agora. Non sei se como o corazón vai por libre, o máis probable é que mida regular. Porque ao final vai aquí, se non o levas ben apretado, co suor e todo, supoño que se move. Entón, bueno, sin máis, tampouco me preocupa, eu levo como para ter uns datos, pero tampouco hai que volverse tolo con... Non me volvo tola con como mide, que non son profesional de élite, sabes? Tanto me dá correr a unha cousa que a outra. Se o que fago é correr única e exclusivamente por saúde, para mellorar a miña saúde cardiovascular, para reducir grasiña e para estar ben. Entonces, tanto me dá correr a 7.5, a 6... Pero bueno, si me fai gracia que, claro, eu sigo xente que corre e, bueno, zona 2, e vexo 6. Eu vou a 7,5 en zona 3, casi 4. Fantasía, bueno, tanto me dá, xente. Se chico, a verdade, eu non estou tamén me saen algúns vídeos, ai, que ahora a xente que fai running como que é moi tóxico, pero non lle fagas nin puto caso, quero decir. Ten criterio, ti fai o teu, inspírate, porque a xente, é certo que seguir a xente que fai deporte, pois como que te inspira, pero claro, eu que non son nada competitiva, entón a mí dame igual, genial se corres a 4,5. Genial, genial por ti. Vou intentar facer o meu. E como non me dedico a isto profesionalmente, non necesito ter unhas métricas estupendas. Só necesito saúde. Vale. Despois desta chapa, que non contei que hoxe é a movida das Forzas Armadas en Samil, e había un montón de xente, o sea, estaban as rúas como todo o mundo iba nunha dirección. Entón era en plan, creo que sei a donde vas. Vai estar aquilo petado. Eu vou no ver en vídeos que me saen en TikTok. Ai. Vale. Vou sacar o pelo e a prepararme para marchar. Listo, xa chegamos á primeira parada de hoxe. Conseguimos sair de Vigo de puro milagro, de verdade. Como estaba aquelo coa movida das Forzas Armadas? Claro, policía por todas partes, atascos, coches aparcados por todas partes. En fin. E va o meu pai detrás. Ah, non. É que chegamos ao piso e dixo que saía a hora do Freud e digo, se vai a vir aí por detrás. Así que nada, teño ganas dun vermú. A ver se meu pai aparece por aquí, por favor. Que traio aí cositas para tomar vermú. E un pouco de fame, xa son as 2. É que enredei bastante para ir a comprar a empanada. Non contaba que houbera tanto tráfico, que é unha panadería que falan moi ben dela indo cara a Nigrán. E dixen, pois vou ali. Que mala idea, porque había un porrón de xente. Así que, bueno, onde estará o Freud logo, para que tarde tanto? Sei que hai un gas, e o Freud non me dou conta onde está. Bueno, está aí arriba, bo. Está xusto polo contrario, ben, señor. Bueno, ala, onda el Papa,